Bos días a todos. Novo programa de Ourense Fala 14º. Eu son Borja Rodríguez, comigo está David Pérez. Bos días, David. Bos días. Hoxe comenzamos de novo o programa falando de mobilidade. O noso convidado é o presidente da Asociación Cicloturista Orensana, Antonio Benjamín Vázquez. Bos días, Antonio. Hola, bos días. Encantado de estar aquí. Moitas gracias por vir. Nada. Esta entrevista realízase nos estudios cedidos por Galéxico. Rúa Dr. Fleming, número 47, primeiro B, para tener as vosas peticións de formación e psicoloxía. Dende logo, espacio publicitario sempre moi importante. Comezamos xa a entrevista. Antonio, Ourense, cidade de ciclistas, sí ou non? Bueno, a nivel de afición sí que hai ciclistas en Ourense. O que pasa que, bueno, hemos tido un profesional auténtico que correu o Tour de Francia e a Volta a España, pero ambiente ciclista sí que hai, ainda que é unha cidade que orográficamente pois non se adapta moito para andar na bicicleta, porque eu recordo estaba traballando no banco en San Francisco e se iba na bicicleta desde a casa chegaba sudando, non era unha cosa de sentar, tiña que deixar na oficina, entón, claro, pois é un pouco complicado, pero bueno, sí que hai moita afición de ciclismo. Comezaba dicindo eu o tema da mobilidade, porque xa levamos varios programas falando dese tema, un dos nosos favoritos. Queremos saber un pouco cal é o punto de vista do ciclista. Para min, na relación cos coches é o punto feble, non? Lóxicamente, cal é o encaixe da bicicleta na cidade presente e futura, nunha cidade, non sei, máis adecuada para a bicicleta? Crees que hai un encaixe de carril bici, non sei? Bueno, a convivencia do automóvil co ciclista é bastante difícil e complexa por as dúas bandas, non? Hai ciclistas que en verdad pois dá medo verlos andar na bicicleta porque van facendo unha serie de ondas, digo eu, non? Dice un amigo meu que é camionero que cando vai por aí e ve un ciclista enseguida se dá conta o que sabe andar, porque o que sabe andar sempre vai dentro, sei que ten un bache taxi un pouco de autocrítica que sí, está ben, bueno. Entonces, eso sí, porque é verdad, a nosa cidade é o que ten esa dificultad orográfica. Por outro lado, as calles son tan estreitas que para habilitar un carril bici é bastante complexo. Logo, despois, claro, temos o problema de que aquí todo o mundo vai en coche a todos os sitios. Entón, claro, formase un maremándum horrible, non? Entón, claro, hombre, se vas ao puente, pois no autobús podes ir. Pero, claro, levas o coche aquí, sale da casa a tomar unha Coca-Cola ali ao lado e leva o coche, entonces aglomerase de tal maneira que o carril bici sí se podría facer, por exemplo na calle Progreso podría funcionar un carril bici, incluso pois iba a ser complicado, pero bueno. Ti diste que a cidade orográficamente non está preparada para ter un carril bici. Mentalmente, explícome, eu teño a sensación de que os ciclistas non están moi ben vistos por parte da maior parte dos condutores, que hai condutores que lles xenera como animadversión ver o ciclista, xa teño que evitar a este que vai ocupando o asfalto que pros coches, non? Creo que a parte da orografía tamén pode haber un problema de mentalidade, non sei ti como ves. Sí, na realidade que, bueno, recordo desde sempre hubo así unha, non sei, a veces eu penso que algún pode sentir envidia, incluso, mira este tío, que manda a bicicleta, eu non podo, a mellor. Outro dirá, pois claro, que me vai estorbando, é un obstáculo máis. Todo axuda, de tal maneira que, bueno, estamos, bueno, ao largo da miña vida, andando en bicicleta por aí, recordo de todo, que me han insultado, pero verdadeiras bestiadas, Entonces, claro, estamos en unha, digamos, unha loita, porque agora incrementase tamén cos estos dos patís eléctricos que están facendo un problema, porque incluso, se vos dades conta, un patín alcanza máis velocidade que unha bicicleta. Iso, de repente, é un bólido, un ciclista, vamos máis despacio, sobre todo na cidade que vamos a un sitio para salir. A ventaxa que ten, por exemplo, Ourense, é que enseguida te pos na estrada. O sea, sales facilmente da casa. Sí, o no monte, non? Sí, o monte, chegas enseguida. Por exemplo, pensa en Vigo, tens que atravesar Vigo, por exemplo, para ir a carretera de Bayona, tens que, por exemplo,
ali desde vivindo yo que sei en Urzaiz, tens que atravesar todo, moito peligro. Entonces, bueno, aquí temos esa facilidade, dentro que cabe, é unha cousa estupenda. E logo, despois, claro, xa temos as estradas bastante liberadas, en ese sentido. Orense e a bicicleta, bueno, é unha cousa que pode estar aí. É un difícil encaixe, non? Pero sí, eu penso que, sobre todo, hai moitísima xente que utiliza o coche de forma innecesaria, que eu creo que é un dos puntos principais das cousas que se lle poden achacar a Ourense, non sei como vesti tamén, que todo o mundo usa coche. É dicir, unha cousa que hai veces que vas polas rúas e parece que estamos na metade de Manhattan da cantidade de coches que vemos, sobre todo aquí preto en Progreso é unha animalada a cantidade de coches que baixan por Juan 23, é unha locura. Sí, algo increíble. Bueno, aquí fai moitos anos organizaronse unhas probas ciclistas que incluso hubo a nivel profesional. Eran unhas carreiras con o circuito urbano que pasaba por la Rua do Paseo, General Franco, o Cruz Roxa e tal. Estaban unhas carreiras moi ben, pero sempre foron moitísimos problemas porque había cortado o tráfico e, bueno, hai xente aquí que se considera moi pudiente e tal, entonces teña que ir a misa, tiña que sacar o coche do garaxe e xa impedía, presionaba no Concello para que non se diera permiso. O sea que aquí en esta cidade o progreso e o deporte en realidad custa moitísimo. Somos bastante conservadores, é verdade, unha cidade moi conservadora. Pero outro dos problemas que para min ten, relacionando co que che comentaba antes, de que o ciclista moitas veces crea un pouco de animadversión o condutor, eu teño a sensación de que tedes bastante mala prensa. Poño de exemplo dunha nova, non a trouxen, a verdade que esquecín, pero que fala de ciclistas que teñen accidentes porque chocan con camións e cousas así, cando realmente sodes a parte feble e vos non podedes xogar un camión, non? Tal como o vexo. Creo que tedes bastante mala prensa, que a prensa non vos trata de forma adecuada, tal como o vexo. Sí, eu creo que, bueno, na nosa asociación, por exemplo, estamos sempre loitando con eso. Pode ir a dous, non? Pero chega un momento que, claro, hai un pequeno respeito, a mellor pode haber un movimento de ataque, unha cousa que non é nada, pero a xente vai se desplazando a esquerda. Entonces, claro, cando estás daste conta, coño, se va por de 4. Entonces, claro, estás estorbando. Eso hai que recoñecelo, que a xente non se conciencia ao nivel de respetar. Entonces, esa loita que dicía antes é sempre o ciclista e o coche. Entón, nós, por exemplo, vamos a Celanova, xa non é a primeira vez, que claro, a pasar aí por Barbadás, a xente empeza a meter un pouco de acción, entón xa chama a Guardia Civil. Entón xa temos un problema, xa ven a Guardia Civil, xa nos atención, de momento non nos multaron, pero bueno, é un problema. Claro, non son todos os ciclistas tan, digamos, maleducados, porque si existe algunha xente que non sabe convivir. Pero esa loita entre ciclista e conductor sempre houve. E incluso ahora a nivel de caminantes, por estas rutas que temos do río, eso, entonces aí vaise a bicicleta de montaña. Que pasa? Que tamén é un problema. É un problema porque se levas timbre, a xente asusta. Entón van 4 personas caminando, ocupan o camiño inteiro. Tú timbre, entón sale chum para a direita, para a esquerda, un descontrol total. Entón, claro, non sabes por onde pasar. A xente non vai para a direita. Fai pouco pasaronme unha denuncia que fixo unha cidadana, con todo o seu dereito, claro, do paseo deste que hai na Valenzá. Entonces, incluso lle fixo unha foto. E demandaba que se multara aos ciclistas. Entón, manda unha foto onde van 8 ciclistas, sacoulla por trás, non? Entón, van os 8 ciclistas perfectamente alineados pola direita. Non sei que lle podían estorbar a señora esta, bueno, entonces, claro, a convivencia é moi difícil. Claro, un problema de educación vial, sobre todo. Claro, é que, por exemplo, se agora vas tú por ali e vaixe un señor ou unha señora con un can, e leva o can vai para a esquerda e ele vai para a direita, e, claro, leva a correr a suxeta, entón, por onde pasas? É que eu penso tamén que é un problema en que os coches pensan que son os donos das estradas. Sí, claro. Pero realmente ten tanto dereito de circular por unha estrada un coche como unha bicicleta. Inda que temos que ter claro que as estradas están diseñadas para que vayan os coches nelas, non? Porque para iso foron feitas. Ten tanto dereito de circular unha bici
como un coche. E isto penso que é algo que moitos condutores non chegan a recoñecelo, non o ven. No, É dicir, no. eu son o dono da estrada, vou no meu coche e se hai un ciclista, o ciclista tens que apartar. Mira, non. Claro, mira, sobre todo o que dirías tú desto de chocar con un camión ou tal, pode ser en un momento que te salgas en unha curva ou tal, non? Pode Pareceme pasar. raro, realmente. Sí, pero non é moi tal. O máis lógico é que o camión arrase ao ciclista. Era un exemplo que eu che puño. Sí. Lembro outros moitos, como aquel vídeo que se fixera moi viral fai un ano dun camioneiro que se baixara... Que saiu sí, fai pouca sí. sentencia, que condenaron o tipo, non sei se Sí, non sei a cantos anos, pero sei que condenaron por darlles cun, non sei, ferro, cun ferro ou algo así, sí, un sí, animal así. Eu teño a sensación de que sodes un pouco o chivo expiatorio da estrada. É dicir, van os runners teñen moi boa prensa, a min con todo respeto para eles, por suposto, pero ninguén a xente non se mete a xente que vai correndo. Despois o monopatín agora parece que a xente non acaba de ter unha boa opinión, pero os ciclistas sempre a culpa é deles. Sobre todo nas grandes cidades, porque collen os monopatíes e deixanos tirados na media da Bueno, é que, sí, os que fan running e tal, sí, tamén podía criticar o seu tamén, porque, olha, a que se lle ocurre ir entrenando pola estrada dos Peares por fora da valla, que a carretera ten tantísimo tráfico. Por exemplo, eu esa carretera en bicicleta non vou nunca. Vamos ao millón un día un grupo, entón vas en grupo vas protegido, pero para a bicicleta é horroroso, eso que un dice que ten unha tembo, que incluso se molla un pouco cando chove porque o asfalto absorbe e tal, pero, hombre, ahora un home correndo por a carretera, por a estrada ali... É un pouco inconsciente, sobre todo porque non levaría chaleco tampouco. Nada, non leva nadie, van a facer aí unha series ou tal, e claro, entonces eso é un peligro tal. Ves tú na bicicleta, tens que apartar, entón, ven un camión, por exemplo, xa é un peligro. E levaron as medidas de seguridade, claro. Claro. Cando colles a bicicleta pola estrada, porque non é o mesmo coller as zapatillas, empezar a correr, que ir ca bicicleta na que tens que levar un casco, Sí, tens obrigatoriedade de levar casco, Sí. reflectantes. Sí, bueno, levase unha luz agora que tamén foi un problema con esa luz intermitente que levamos ahora, que a denunciou a Guardia Civil, recurriuse e sacaron a infracción a un colega noso. Entonces, bueno, ahora admítese o destello que vai destellar. Sí, tamén se fixera bastante famoso, porque, bueno, en fin. Saímos un pouco da cidade, imos coller rutas pola provincia ou se queres por Galicia adiante. Eu sempre escoito, como ti ben sabes, familia de ciclistas, non? Sempre escoito o mesmo comentario. En Ourense as rutas, os carreiros están feitos, non sei que dicir para non quedar mal, non? Pero un auténtico noxo. Baixas a Portugal, baixas dos Xurés ou Xerés e unha pasada, ben cuidados que están. Coincides con esta apreciación? Sí, é certo, sí. Aquí nas estradas non se limpan, entonces, claro, aí surge outro problema que... Estradas e carreiros. Sí, bueno, claro, está todo perdido, ainda que, bueno, claro, nos diferenciamos de montaña da de estrada. Que pasa na de montaña, onde pois hai pistiñas moi chulas para andar por aquí, que o mellor que hai toxos bueno, tamén quedan ben, porque hai pedras, hai tal, entón, bueno, como vas xogando un pouco con habilidade e tal, pois disfrutas, pero na estrada sí que está moi mal, están os arcés cheos de pedriñas, entonces, claro, eso fai que o ciclista invada o carril directo, claro, normal. Claro, todo está relacionado, porque, entonces, pero non, por que vas por aí? Non, é que pincho, claro. Se vai por aí pincho, pois agora que pinchar unha vez, máis vale tu vida que é o que recomendo yo, pero que tamén foi o comentario que nos fixo Ana no outro... Sí, efectivamente. Nos tivemos un programa no que veu unha rapaza que traballa no Xurés, que nos facía o mesmo comentario, que bueno, que había de todo tamén, pero porque por norma xeral as estradas en Portugal eran que estaban mellor acondicionadas que as do sur da provincia, non? Sí, hombre. Calla o motivo, é que sorprendeme moito, realmente. Sí, pero Portugal está funcionando moi ben. En Portugal a mesmas autovías, se vas por ali, non ten ningún bache. Aquí está. Aquí vas para Vigo e tens que xa sabes onde están os baches para equilibrarlos. Entonces, claro, Portugal é mellor. De momento... É outra historia. É outra historia, a todos os niveis, Sí, incluso hai moita afición tamén á bicicleta. Que fan igual que cos coches. Teñen unhas bicicletas impresionantes. Hai unha imaxe de que o mellor deberían estar un pouco... Teñen bicis máis bellas ou algo, pero nada máis iso longe da realidade. No verano pasado estuve en Amaranta ali, coincidín con uns rapaces que pararon a tomar un café, quedei alucinado porque teña unha bicicleta que debía costar 16.000 euros valor de a bicicleta.
solo as rodas, que ven as rodas que me gustaron a mí moito sempre, pero son inalcanzables, valen 4.000, así que con eso xa te digo todo. Non me parece pouco. Bueno, falanos un pouco da asociación. A Asociación Cicloturista Orensana. Dicíasnos que era unha asociación de 32 anos Sí, exactamente. de antigüedade. Vale, logo, imagínate que eu me quixera iniciar no mundo do ciclismo, recoméndame que me pone en contacto coa asociación? Hombre, pois sí, a verdad que nós ahora somos todos bastante iniciados, pero sí, non temos inconveniente, o sea, ahora a asociación está volcada, hombre, houve moita xente que aprendeu con nós, ao principio tivemos tamén colaboración con unha empresa que era Straco, un equipo de infantiles e de cadetes, que depois pasaban a juveniles e tal, claro, coincidía que había un pai que os levaba, tiñamos coches, era unha cosa moi ben, e daí salía un campeón galego de ciclismo amateur, entonces, bueno, facíase algo, pero sí, para iniciarse non hai ningún problema, porque nós temos, hai xente que anda moi ben, xente que anda menos ben e xente que anda tranquila, entonces, bueno, sempre vas con algo. Todos aprenden esta vida. Vas aprendendo, claro, entonces, todos, cuantísimos ciclistas que andan por aí, corren e tal, aprender un pouco con nosotros, saber como se cambia. Que plantel tedes? Cantos sodes aproximadamente? No, 110 somos ahora mismo, sí. Temos un... Bueno, bien, empezamos... Primeiro éramos 8 ou 9, lá no 88, por aí, 87, tiñamos unha peña. E logo depois un día fomos a Osera, estivemos ali e tal, que convinimos en facer unha asociación, un club, fixemos un club deportivo. E hasta ahora vamos aí loitando e tal, facemos un calendario. Bueno, non sei se me podo meter moito desto, pero bueno, recibides axudas públicas, tes a sensación de que as administracións, as institucións axudan á promoción do turismo? Bueno, un pouco sí, porque últimamente o pabellón nos dando, levamos un anagrama do Concello de Deportes e tal, e nos dando unha pequena subvención, bueno, pequeniña, pero bueno, axúdanos, por exemplo, para cando vamos a algún sitio a pagar o autobús. Pero sí, algo sí, pero unha cantidad pequena, diminuta, depois o demais nada. Nós queremos volver a retomar unha cousa que é unha marcha que foi moi grande aquí en Orense, que era de Manzaneda, Orense-Manzaneda, que é un sitio moi bonito. Cantos kilómetros hai? Pois 90, 100, ponte 100, si suba arriba de todo. Pero sí, é unha pero marcha, os últimos metros. Bueno, pero fixemos de varias maneiras, en plan libre, cada unha a súa aire, controlada hasta tribes, depois libre, porque claro, subir ten que ser libre. Ten que haber unhas vistas, que eso ten que ser unha pasada. E depois levábamos a familia e dormíamos ali no hotel e tal, e pasamos moi ben, porque chegamos a ter 300 participantes no ano 90, por aí, 90. Ahora, despois deixouse, porque organizar unha marcha é complicadísimo por nivel de seguridade. Seguros, tens que contar con todos os cruces controlados, equipo de motos, tal. Entón, hombre, a miña idea era retomala e conseguir unha subvención e que venderlle a unha empresa que organiza, porque che fai todo. Entonces tú... Sí, como un pack turístico. Sí, exactamente. Entonces, o que queira vir aquí pode disfrutar da marcha, deixa a familia ali, nos trasladamos, pode quedar ali o fin de semana, disfrutar das instalacións. Iso que pasa que tamén é que reconocer, bueno, agora non sei a nova xerencia de Manzaneda, pero sempre foron así moi reacios a colaborar e tal. Cales son as rutas que destacarías na provincia? Bueno, na provincia temos como, digamos, áreas protegidas, que son esas estradas que están de alguma maneira volcadas para ciclistas, que é a estrada que vai a Cortegada, por Alongos, que está señalizada eso, con peligro ciclistas, non sei que... Podría ser outra indicación, non é de perigo de ciclistas, non? Entón, bueno, depois podes volver por Vas a Cortegada, volves a Ribadavia, e ves para 120, esa tamén está, hai uns cartéis enormes, dice, respecto ao ciclista e tal, bueno, están señalizadas por a Xunta como estradas indicadas para a práctica da bicicleta. Tamén a de Leiro, Carballiño, tamén. Son esas tres as únicas que sei de momento, vamos, que estén así un pouco protegidas. E logo despois, o que digo, a 120,
É unha carretera genial para andar en bici porque ahora non ten ningún tráfico prácticamente. Únicamente depois de Santa Cruz hacia aquí podes ter algo, pero vamos, ten un bo arcén, e vais moi ben, é unha carretera dolediña para iniciarse, todo iso moi ben. A miña preferencia é a de Castelo, eu fago a volta esa Castelo, Rivadavia, ora esas. Eu fui unha vez a Castelo de Miño, entendo, non? En bicicleta. Cando cheguei estaba reventado porque non tiña... Pero bueno, foi bastante bonito. Foi un día de bici, foi bastante bonito. Sí, é bonito. E agora estamos chegando ao 8 de marzo, non? O día da Muller Traballadora. Notas que as mulleres anímanse máis a facer bici, porque ata fai pouco tiñamos a sensación de que era un deporte moi de homes, o ciclismo. Notas que na asociación crece o número de... Sí, pois, ahora mismo temos tres chicas que andan en bicicleta. Bueno, eu agora que collín a presidencia outra vez, despois de tal, estou mentalizando para que esa connivencia e ese ritmo poda adecuarse a todo o mundo para que veña tal. E outro día saliu con nós unha delas ben encantada, o sea, que lle gustou porque fomos moi ben, incluso para tomar un cafecito e tal, e fixemos 60 km, o sea, que encantada quedou. Entón, xa, pues, bueno, para que veñan con nós, sin problema, nós, hombre, encantados da vida. E andan moi ben as rapazas, carai. Sí. Agardemos que... Sí, subín en un porto fai anos, claro. A roda de unha que ademais resultou que foi despois campeona de España de juveniles, unha rapaza tuveron que deixar marchar porque aquilo mataba, me dixo, o acebo aí en Ponferrada, madre mía, que subida, como subía aquela rapaza. Fantástico, sí. Fantástico escoitar esta nova, pero bueno, que se animen máis. Hombre, eu coido que sí, nós, hombre, incluso ao que falaste de subvencións, mandoume alguén para que vira unha subvención da Xunta, tiña un condicionante que era que no equipo directivo, na directiva, houbera algunha muller. Chamou a atención, era un punto a favor da... Bueno, en este caso era imprescindible. Por a igualdade, fíxate. Pois a traballar nela. Temos que nombrar unha destas socias enseguida para a directiva, claro. Vale, bueno, pois antes de pasar o minuto persoal para coñecerte un pouco máis a ti a título persoal, vale, a redundancia, pedirvos a todos de novo suscribirvos a nosa canle de YouTube de Ourense Fala, darnos like na página de Facebook e de Instagram, deixarnos vos comentarios, malos comentarios, ideas, o que queirades. Estamos abertos a todo tipo de feedback. Bueno, Antonio, aparte do ciclismo, queremos saber un pouco máis de ti, como de todos os convidados que veñen aquí. Así que, por favor, dinos unha cidade que para ti sexa especial. Pois o Porto. Caramba. Unha película? Pois Forrest Gump, gusta pola música e pola temática do deporte, claro, sí. Coincidimos. Unha canción? Con su blanca palidez, de Rob Pulham. Unha canción que me gustou sempre, sí. Unha viaxe? Pois a Lisboa. Eu tiro moito de Portugal. Moito de Portugal, somos aquí moito de Portugal os tres, entón. Somos moi amantes. Un ano, pasado, presente, futuro, que simboliza algo para ti. Bueno, o 2000. Cambio de milenio. Sí, exactamente. Unha persoa? A miña filla. Finalmente, pregunta adaptada ao convidado: Tour de Francia, Giro de Italia ou Volta a España? Tour de Francia. Fui facer unha vez unha etapa do Tour, porque hai un día que se chama a etapa de Tour, que é unha etapa dos profesionales, pero no día de descanso. Entonces, hai 8.000 ciclistas, non volvamos máis. Bueno, ten que ser impresionante tamén. Entonces, claro, resulta que subimos o Tourmalet, bueno, unha parte do Whisky, o Tourmalet e o J-Can este. Bueno, pues claro, que pasa? Estaban aquelas motos, as mesmas infraestructura total. En que ano? Pois isto foi no 97, creo que sí. Entón foi unha cousa... Unha experiencia única. Hombre, claro, sí. Quedoume, por eso o Tour é un Tour, Ten que ser un ambiente. Sí. Bueno, pois moitísimas gracias por vir. Antonio, que tal te atopaches con nós? Ben, encantado, sí, moitas gracias. Moitas gracias por darnos a oportunidade de falar da nosa asociación e cualquera que quera practicar bicicleta que fale con nós. Nós salimos todos os domingos frente a Capilla dos Remedios, porque o noso anagrama e escudo do club é a Ponta Romana. Entonces, desde ali salimos todos os días, os domingos, ás 10 da mañá. Un punto simbólico. Sí,
un sitio especial. Sí. Para xente que non coñeza, pois queda aí un pouco escondidinho, pero é un sitio moi Sí, especial. porque é de sempre, todo recordo desde que empecé, pois que era dali a saída. Entonces, cuando ao mellor sabes tú só, ainda miras se hai alguén por aí, vamos, tal, entonces, claro, pois é eso. Xa lo sabedes todos onde vos tedes que reunir para comezar a darlle caña a bici. Moitas gracias por vir, Antonio, vémonos en próximas ocasións. Pola miña parte, David, absolutamente nada máis. E nada menos, moitas grazas por vernos.